Moi preto desta zona en Punta Couso, na parroquia ribeirense de Aguiño, foi onde os servizos de rescate recuperaron do mar o corpo sen vida da muller, de 56 anos e veciña de Cacheiras. Ao parecer atopábase co seu home practicando pesca submarina, cando un golpe de mar provocou que emborcase a súa embarcación. A súa parella conseguiu chegar nadando a terra e pedir auxilio. Nese momento iniciouse un operativo de rescate, no que interviñeron membros da Policía Nacional e da local, Protección Civil, gardacostas, unha lancha da Cruz Vermella e a embarcación de salvamento marítimo. Foi esta última a que recuperou o corpo xa sen vida da muller aboiando no mar. Os distintos medios que participaron no rescate intentaron reanimala sen éxito. O cadáver foi trasladado ao Toupeirao de Ribeira e posteriormente ao anatómico forense para practicarlle a correspondente autopsia. As probas determinarán as causas do seu falecemento.